seña a ciencia do pasado, de maneira taxativamente. É dicir, por que? Porque di que o obxecto de estudio dos historiadores son os homes na historia. É dicir, é o pasado humano, pero non o pasado no seu conxunto, porque, dicía el, non nos interesa a historia das erupcións volcánicas. A historia das erupcións volcánicas. O sea, non nos interesa a historia da natureza. Nos interesa do pasado solamente a historia humana. Claro, a intencionalidade era boa, se trata dunha afirmación ben intencionada que iba na liña a que fixemos a referencia de subrayar o carácter humanístico da historia que defendían os anales, subrayar a importancia de recuperar como suxeito histórico o home común, etc. Pero o anverso da moneda é que se lle dá se excluye da historia a evolución natural. Claro, se nos parece algo bastante bruto, non? Se trata do esquema do que foi unha conferencia que adín por primeira vez o 18 de decembro do ano 2002 na Universidade das Palmas de Gran Canaria. Logo a repetín noutro sitio o 14 de agosto de 2003 e en Madrid o 13 de maio do ano 2005 e finalmente foi a conferencia inaugural dun congreso en Quito, en Ecuador, que é o que está en YouTube sobre isto de un novo concepto de la historia como ciencia. Claro, cada vez que o explico, ainda que o esquema é o mismo, digo de unha maneira distinta, pero unha das veces que planteei isto no ano 2003 estaba moi vivo o catástrofe do Prestige, que tuvo unha dimensión que desbordou Galicia e España, tuvo unha dimensión internacional e foi moi evidente que a natureza pode irrumpir na historia humana dunha maneira, neste caso, catastrófica. Igual que pasou sempre coas erupcións volcánicas. O Vesubio sepultou Pompeia e, bueno, aparte de que iso permitiu conocer, unha vez que se escavou como era a vida diaria e como era nunha cidade romana, pois supuso un cambio histórico importante, sobre todo para Pompeia. Entonces, nese sentido, non sabemos, temos a percepción de que a historia que a natureza e a súa evolución influye na historia, ás veces de maneira catastrófica. Bueno, sabemos os medievalistas que hai un antes e un despois da peste negra de 1348, que é un fenómeno natural, e que cando se colonizou América por parte dos nosos antecesores, pois causou máis dano digamos, as enfermedades que levaron os españoles que os propios acontecementos militares a hora da destrucción das etnias originarias que foi unha destrucción xenocida nese sentido, masiva. En algúns países prácticamente desapareceron as etnias originarias e supuso o fin de todas as culturas precolombinas, prehispánicas en gran medida, que sobreviven como partes marxinadas dos estados que se crearon na época da colonia hasta o día de hoxe. Bueno, algúns países tomaron conciencia e votan e gobernan, como é o caso de Bolivia, pero de todas as maneiras aí houbo a violencia da que estamos falando, a violencia dos colonizadores, na súa maior parte é un fenómeno natural. Quero dicir, os que levaron a simple gripe e outras enfermedades dese tipo o fixeron dunha maneira relativamente inconsciente, e outras actividades de tipo xenocida foron máis conscientes, naturalmente, etc. Entón, nese sentido,
hai algún autor se referiu a isto como imperialismo ecolóxico. Hai momentos en que a natureza irrumpe na historia como un suxeito activo. Entonces, eso asumilo costa moito porque para o marxismo, para Anales e para todas as ideoloxías ou tendencias, neste caso historiográficas, que veñen da ciencia moderna, que veñen da modernidade, que veñen da ilustración, que a súa vez beben no humanismo do século XVI ou no renacemento do século XV e o humanismo do século XVI. É dicir, que nese sentido, outra vez nos atopamos contradecindo o racionalismo de onde vimos. Como pode ser que sea a natureza que non ten conciencia racional, como pode actuar como un suxeito activo na historia? Actuar, actúa. Ahora, que actúe como actúa o suxeito humano, con grado de conciencia, cando eso se dá, porque sabemos que na actuación humana na historia hai unha conciencia racional, pero hai tamén moitos elementos irracionais, etc. Bueno, a natureza hai que diferenciar entre seres vivos e seres inanimados, perdón, seres vivos e parte inanimada da natureza, é dicir, hai que diferenciar entre o que pode ser, eu que sei, a evolución xeolóxica, que é de moi longa duración, etc., da evolución biolóxica de seres da natureza, o que sei, por exemplo, a historia dos bosques, dos seres vivos, é dicir, dos animais, que non teñen conciencia racional e que se diferencian, polo tanto, dos homes. O sea, que hai varias partes, pero todas elas, e no medio clima, que é un factor moi importante que influye tremendamente na historia. Entón, claro, no planteamento neste momento xa moi retrasado do marxismo do século XX e de Anales do século XX, pois naturalmente eso non se consideraba un suxeito da historia, por lo tanto non o introducían na definición histórica. En todo caso, Anales lle daba moita importancia a hora de facer unha investigación monográfica que se introducira un capítulo inicial sobre xeografía, sobre o entorno natural no que tiña lugar a historia humana, pero como un entorno pasivo, ou como unha xeografía simplemente constatando que nun territorio é onde había que situar a poboación, as estruturas sociais, etc. Pero sempre, igual que fixo o marxismo, como un suxeito pasivo. É dicir, e de todas as maneiras, sobre a base unha idea que no marxismo estuvo moi clara sempre, de que a natureza estaba ao servicio humano, é dicir, precisamente a hora de facer historia económica, quedaba claro de que a natureza está para servir as necesidades humanas a través das relacións de produción e das relacións sociais no seu conxunto. O home, a función do traballo é extraer produtos